estamos ante os octavos orzamentos e a característica que teñen son as que sempre tiveron, non? Son ambiciosos, son expansivos, pero son prudentes. Temos un camiño ben marcado e non gastamos enerxías en cuestións secundarias ou menores que nos limitarían e perxudicarían os administrados. Vamos a ter disponibles para o ano 23 187,35 millóns de euros. É o orzamento máis alto de toda a historia da Deputación de Pontevedra. Este orzamento ten un crecemento anual en relación ao do ano 22 de un 6,55%. E ten aumentado con respecto ao 2015, cando chegamos ao goberno, ni máis nin menos que un 26,22%. Este ano imos aumentar de novo o plan concellos, comenzábamos no 20 con 42 millóns e agora con 44 millóns. Xunto a isto, quero recordar que aprobamos o plan REACT-POM, 26,33 millóns, o de Porrense, 11 millóns, plan de reequilibrio, 19,75 millóns. Por lo tanto, unha chega de recursos para os concellos que non soñaban no ano 2015. Ni siquiera os podían soñar. Somos a provincia de toda España que máis recursos transfire aos municipios, o 33,77%. Eu creo que é un grande orzamento, un orzamento que ten no corazón a provincia, ao seu desenvolvemento, un modelo claro de progreso e un orzamento certamente progresista, ideado para mellorar a vida das veciñas e dos veciños, vivan onde vivan.